Rematei o cadro. Quédame poñelo aí e ao mellor nos seguintes 2, 3 días se vexo algo que non me convence poñerlo. E seguín pensando. Estaba pensando todo este tempo que xa seguía aquí co meu na peaxe social que é simplemente dubidar e cuestionarte. E xusto onte, en todos estes pensamentos, acordeime de... Veume así o acordo, Unha persoa que unha vez me dixo, case dunha forma negativa, non? Eva, non te das conta que estás todo o tempo cuestionándote todo? E certamente non me parara a pensar niso, pero tiña razón. Tamén é certo que é unha persoa que xa non falo. Ni sequera me cuestiono o porqué. Vou vos amosar o cadro. Vou falar de como pinto. Mirad, é preciosísimo. Ten este cabelo, que tamén ten este cadro, teño no meu cuarto un cadro bastante diferente a estes, pero que tamén ten este cabelo. Xa expliquei nun vídeo, non? Eu teño unha idea na cabeza, é como un esboxo, e comezo a pintar, e é como se a pintura me fose revelando cousas. E según avanza, eu avanzo, non? Non hai algo na miña cabeza ao que eu quero chegar, senón que eu deixo-me levar. Por iso, digo sempre que o proceso creativo, o meu, é pura emoción. Sí? É moi útil para unha persoa tan racional como a min ter unha maneira de canalizar as emocións. Gústame moito porque cando remato un cadro eu vexo, e agora pois poñereino aí, vou ir dar un paseo pola volta do río e volverei. Cando o miro, non? Despois é como se poidese falar comigo mesma. Algo así. Hai unha cousa que teñen en común os meus cadros que eu entendín, non? Eu fun pintando, eu pinto desde os 6 anos. Houbo anos nos que pintaba moi pouco, por traballo, crianza, e no 2018, que é o ano no que me separei, comecei a pintar como unha tola. E aí nace un pouco este estilo de pintura, que antes non existía. Os cadros, eu deime conta que teñen sempre a dualidade humana, non? Representan sempre a dualidade humana. Por exemplo, este aquí temos o sol, a nube, e representan tamén unha cousa, cando estaba en terapia, un día a psicóloga díxome tes que separar o teu pensamento da persoa que és. Ese mesmo día, cando saín de ali, fun tomar un café e deime conta de que esa idea do pensamento e a persoa que son tamén estaba nos meus cadros. Eu tamén a estaba pintando. E aí ven o do proceso creativo como algo que ao mellor ti non podes explicar, non? Pero és ti. Por iso eu sempre digo, eu son os cadros e os cadros tamén son eu. Este é maravilloso, é que estou vendo aí na pantalla. Sin modestia eu digo que é unha maravilla. O pensamento, non? Aquí tamén. Eu agora, desde esa, son máis consciente, non? De que iso que nace da miña cabeza para pintar é unha realidade que existe en min, é que o pensamento e a persoa é todo un. Isto é de onte hoxe. Pero teño por aquí un pintado así, nunha lámina, que ten un pouco tamén esta idea, non? O pensamento é a persoa sen poderse separar. Teño outro aquí que é precioso,
no, isto, o de doubos o que... E volve aquí, que estes dous son os que o día que me dixo a psicóloga quedei como, espera, ti pintaches isto que ela dixo, non? Aí. Aquí, esa, non sei como expresalo, non? Iso, onde a persoa chega, non? Aquí é unha especie de camiño, aquí é como uns chanzos, non? E logo o pensamento. É que é maravilloso. Xa o dixo todo. E a dualidade, por exemplo, aquí este cadro tamén me gusta moito, vale? Ten ese olliño que chora, mas ten como a flores, non? Esa tristeza da que eu nunca renego, non? Porque creo que é unha emoción que está en nós, porque a tristeza é a emoción da perda. E canto máis vellas imos, máis perdas acumulamos, non? Perdas de oportunidades, incluso a perda dunha idea que un día viviu en nós e houbo que deixar, sí? Logo estaría que ten tamén esa dualidade, aquilo que está dentro de nós e aquelas máscaras que deixamos a veces caer. Este cadro a min representame moito porque pintei no momento no que eu decidín deixar realmente caer esa coiraza e, bueno, despois pasaron moitas cousas. Vale, e teño por aí, algunhas cousas máis que representan outro tipo de cousas. Este cadro tamén me parece fabuloso. E todo isto para falar da idea de que dubidar, cuestionar, ten unha peaxe social. E a miña peaxe social é iso que eu chamei exilio emocional, non? Esa soidade ética. Que ven moi provocada por esa idea tamén de que non quero separar o pensamento da miña persoa. A min dixo unha psicóloga que eu tiña que separar e eu dixenlle, por mira, agora mesmo non. Eu sí que me cuestiono todo. Ata que punto, por non pagar esa peaxe, colaboramos a esas cousas que eu tanto critico, non? A ese pensamento único, a ese para encaixar nun grupo, abrazar un discurso completo, aínda que eu non concorde de todo con iso. Sí que me cuestiono moito esa idea. E gústame, non? Os meus cadros así, non sei, revelar neles esa idea, non? A dualidade en sí, que é a que me leva a dubidar, e a cuestionarme, e a buscar as miñas propias incoherencias e contradiccións. Non sei. Esta idea de só sei que non sei nada. Pois eu só sei que sei tantas cousas. E cantas máis sei, máis dubido. Máis dubido de todo. E máis sensación teño de que preciso saber máis. E si, a peaxe é a soidade. Pero non é a soidade vacía, non? Cando ti faz ese exilio e dis, pois dá igual, se non me queredes, pois eu que lle vou facer? Facedes ben, non? E decides priorizarte desa maneira, ao mellor un pouco radical, que eu non digo que ao mellor esa idea de que es quen de separar o teu pensamento, non? De quen és, bueno, que ao mellor encontres sitios máis cómodos, pero eu diría que atopei, non sei se sitios máis cómodos, pero si máis auténticos. Vínculos máis auténticos, onde podo estar eu co meu pensamento. E iso é ben recibido, e abrázase, e quéreselle a persoa. Echa así, por nada. Ata a próxima pintura. Agora
en principio teño unhas semanas libres e supoño que pintarei. Estou super contenta co meu cadro. Este cadro é espectacular. Vou facer algo cos cadros, creo. Pero bueno, xa o contarei tamén, por todos os sitios. E cando me queira escoitar, pois xa sabe o que ten que facer. Silenciar. Podedes coller o vosso algoritmo e acocharvos aí. Non vos poñades incómodas, co pensamento e as cuestións.